Pois todo preparado xa no plató. Pepa seguro que facendo números das reformas que vai facer con todos os cartiños que pode levar hoxe aquí do Atrápame, pero se queres estar onde está Pepa, se queres vir aquí ao plató, coñecernos e gañar cartiños, podes anotarte a través do número de WhatsApp 618-388-087 e aí falamos, poñémonos de acordo, poñemos un día e acabas como a Pepa no alto do plató, quen sabe xa levando o que hai de bote, ollo, que hoxe está en 11.200 euros. Aí o vemos. Fermosa cifra que o gallaba vaya para Curtis e dea moitas ledicias, inda que para iso, xa sabes, Pepa, hai que acertar 5 preguntas sobre 5 temas que hoxe son os que ides ver. Ondas, fillos, avións, individuos e a China. Un minuto para acertar 5 preguntas. O premio 11.200 euros. Preparada, Pepa? Mais ou menos. Pois toda a sorte do mundo, ánimo. E tempo, ondas, onda xigantesca producida por un terremoto no fondo mariño. É correcto. Fillos, en botánica, fillo que sae da base do talo, que bota raíces e dá lugar a novas plantas. Paso. Non é correcto. Avións, piloto xaponés que na Segunda Guerra Mundial se lanzaba co seu obxectivo... Kamikaze. É correcto. Individuos, individuo do pobo amerindio que habitaba nas rexións dos Grandes Lagos e que hoxe vive en reservas no norte de Nova York e no Canadá. Paso. Paramos o tempo. A falta de 33 segundos. Non comezamos nada mal. Xa conseguimos a de Kamikaze. Xa conseguimos tamén a de Tsunami, esa onda xigantesca producida por un terremoto no fondo mariño. Estamos esperando a de individuos. Fáltanos a de fillos, recórdoche, en botánica, fillo que sae da base do talo, que bota raíces e dá lugar a novas plantas, fáltanos esa, e ainda nos queda saber o que hai na categoría de a China, onde imos ir de contado. Fai bo uso deste máis de medio minuto por diante, Pepa, tranquilidade, e imos, pois, preparada? Pois veña. Tempo, non é correcto. A China, embarcación chinesa que se manexa con remos provista dunha vela e dun toldo. Paso. Non é correcto. Fillos, en botánica, fillo que sae da base do talo, que bota raíces e dá lugar a novas plantas. Sarmiento. Non é correcto. Individuos, individuo do pobo amerindio que habitaba nas rexións dos Grandes Lagos e que hoxe viven reservas no norte de Nova York e no Canadá. Apache. Non é correcto. A China, embarcación chinesa que se manexa con remos provista dunha vela e dun toldo. Paso. Non é correcto. Fillos, en botánica, fillo que sae da base do talo, que bota raíces e dá lugar a novas plantas. Non é correcto. E ata aquí o minuto de hoxe. Parabéns, igualmente, Pepa, ben pelexado ata o final. A embarcación chinesa, que se manexaba con remos provista dunha vela, era o sampán. A de fillos era estolón, o que en botánica se denomina ese fillo que sae da base do talo e que bota esas raíces que dá lugar a novas plantas. E iroqués era o individuo do pobo amerindio que buscábamos. Andábamos aí nos apaches, andábamos aí noutro tipo de indios, pero non caíamos no que era. O importante, que o seu papel ten premio 200 euros que leva Pepa aí. Xa non sei que niño que vai aforrando para as reformas e ollo, que o bote segue medrando. Mañá máis cartos, 11.400 que temos en xogo. Aquí esperamos por vos. Vémonos. Ata a festa!